Hoxe en Musicalité, Woiza ábrenos as portas da súa casa en Vigo. Visitamos en Ourense aos amigos dos músicos e asistimos a un concerto nas rúas de Coruña con David Quinzán. Para min é o alma da cidade, como ben di a música soul, en inglés significa alma. Entonces ela é a alma dese estilo de música da cidade, é unha gran amiga, é unha persona que loita moitísimo por o seu traballo. Se pon un obxectivo e pelea hasta chegar o máis próximo posible del. Considerada pola prensa como unha das raíñas do hip hop e do soul latino, Woiza, o proxecto persoal de Sofía Trigo, é tal vez o segredo mellor guardado da música negra feita en Galicia. Como ela mesma di, o soul tamén pode soar ben en galego ou en castelán. Soamente hai que sentilo, non intentar traducilo. Woiza é un proxecto que toma forma cando eu cumplen máis ou menos os 18 anos, comecei a traballar con El Puto Coque. Entón, bueno, ese foi o meu alter ego, non? E cando se podo dicir que se converte en proxecto é cando saco a miña primeira canción, que é nun recopilatorio que saiu pois en 2004, que era de Pilla Esto 2. Era, sí, a vez saiu tamén un recopilatorio de hip hop galego. Así, digamos que aí é cando comeza a Woiza a tomar forma. O proxecto de Vigo Negro Son foi fai 3 anos. Entón, naquela altura, eu non era que estivese máis alonxada do proxecto que estou a facer agora do meu novo álbum, senón que non tiña as posibilidades. Bueno, non tiña recursos económicos para poder soster pois unha grabación musical e todo iso. Entón, sí, nesa altura, cando creei o grupo Vigo Negro Son, pois sí que podía compatibilizalo e tal. Agora cada vez é máis difícil. Pero é máis difícil porque estou nun proceso de grabación, tamén estou a gravar en Porto, entón eso complica, non? Pero bueno, tamén eles teñen máis rodaxe, eu confío en que ese proxecto poida seguir independientemente eu estexa máis ou menos tempo. Sé que la culpa no la tengo yo. Será en tal caso un poco a causa de los dos, pero no más tú que yo. Creo. Mis sentimientos juegan con resentimiento. Tengo un dolor, tengo un rencor guardado dentro, no fui yo. No, quien lo jodió. Aún siento penas, una pérdida de tiempo, toda una lástima que me lastima, es cierto. Por amor existe algo de eso, creo. Ya no creo nada creo que venga de ti. Creo que ya no creo nada, de creerlo ya me arrepentí. No, reto no, quiero ni un reto más. No puedo, no, rezo ni un credo más. No creo. Estou nun punto moi bo, porque estou nun punto de luz. Hai moita luminosidade, así como pois eso, despois de eu sempre digo que onde hai moitas sombras hai moita luz tamén, e ao revés, non? Entón, pois, agora sí que estou nun momento de máis claridade e as dificultades xa non son tan non sei, xa non me veñen encima con tanto peso como era antes, non? Me encontro ben, me encontro satisfeita facendo o que quero. E aparte sento que a xente tamén está contenta e apoiándome, e iso sí que é o máis importante.
Si es lo que tú quieres sentir, si es lo que tú eliges vivir, si es lo que pide tu alma, si ella es la única que te calma, tú no lo dejes por nada. Todo el mundo es libre de opinar, todo el mundo dice lo que cree que uno debe de pensar. Dime cuánto es lo que debo aguantar. La felicidad persigo y no me va a perjudicar. O gospel é algo que sempre gustou a todo o mundo, en xeral e tal. O que pasou é que todos os programas estos de La Voz ou todos esos programas musicais, por exemplo, en Cataluña o Happy Day, que tamén se fixo na televisión de Galicia, o Happy Day, todos esos programas de alguma maneira fixeron que xente que, sobre todo máis nova, que sempre lles gustou a música negra e tal, que se abrisen máis ou que tivesen a oportunidade, non, de informarse, ver que hai formacións. Aparte temos formacións en Coruña con Carmen Rey, formacións en Santiago de Compostela, o Coro da Rá, que non son solamente de gospel, pero que sí que os seus directores forman parte da cultura negra tamén, da música galega. Por iso creo que sí que medrou bastante. Moita xente algunhas veces me di, sí que tes alguma forma de explicarte peculiar. E igual sí que esa mistura, eu fui criada pola miña avoa que era uruguaya de pura cepa, do interior ademais. Entón é diferente, non? Que a miña nai, pois ela veu con 21 anos para aquí, para Galicia. De alguma maneira, pois non é o mesmo que unha persoa que estivo 60 anos ali e que medrou ali e todo. E depois que tamén toda a miña cultura familiar, o que é a cultura uruguaya, que a xente moitas veces non ve tantas diferencias, igual que non ve diferencias entre Argentina e uruguaya, chilena e tal, pero sí as hai, e sobre todo se eres ti o galega, pero con cultura uruguaya aquí, non? Eu, cando fui ali, sentíme moi de ali. Pero tamén é certo que tamén vim as cousas que eran galegas en min, que me gustaban, as cousas que eran europeas, e sobre todo as cousas que tamén viñan da miña familia, que non eran tanto de Uruguai, senón as que ten cada un, non, na súa familia, pero ás veces non recoñeces, se non viaxas, se non estás aí, non recoñeces cal é a túa identidade. La fortaleza está en mi alma, y la persistencia y la resistencia son mi mejor arma. Hay un lugar, es un lugar aparte, donde a partir de mí, por todo lo que fui, restauraré mi arte. Y vuelvo atrás para recuperarme, porque yo sigo aquí, sigo dentro de ti, no lograrás callarme. ¡Qué flores más lindas! Sí, las cogí ahora en la frutería esta de Cervantes. Están muy bonitas. ¿Sí? ¿Te gustan? Sí. Pues mira, te las regalo. Gracias. Para que luzcan. A pesar de que, bueno, aparentamos estar en unha sociedade de igualdade, en unha sociedade xusta, pois todos sabemos que non, tanto para os homes como para as mulleres. O sea, o machismo nos afecta a todos. Mais na industria do hip hop, que é pequena, é unha industria marxinal, aínda que sí que hai algúns artistas que sí que evolucionaron ata ter un mercado máis grande, non? Como Nach, ou Totequín, pero non son moitos. Está la Mala Rodríguez solamente como representación femenina. En xeral, en todo o mundo, no hip hop, é onde máis se ve que a maior parte dos artistas son homes e se apoian máis entre eles. E, bueno, despois os cartéis dos festivais, é difícil encontrar un cartel no que haya unha muller. De feito, neses cartéis, cando hai unha muller, sempre en pequeniño, sempre, a non ser que sexa, xa te digo, la Mala Rodríguez.
porque non hai ninguna igual. Pode haber copias, mas la mala solamente hai unha. E entón sí se nota unha loita tamén na parte de atrás da industria. É unha loita por fora e unha loita por dentro, case como na maioría dos traballos artísticos. Cando admiro moito a un artista, non sería capaz de... O sea, non é que non me gustaría verme á súa altura, pero que sentiría que lle falto o respeito de alguma maneira. Entón, por exemplo, morto, pois Otis, para min Otis Redding, bueno, non hai palabras. Vivo, Stevie Wonder, India Ari, Lauryn Hill, Erykah Badu, calquera desas, Mary J. Blige. O que pasa é que gostaríame máis velos en directo do que cantar con eles, que se surxe, home, sería espectacular, pero non sei, a vida dá moitas voltas, pero sí que está claro que gostaría máis solamente de velos, xa sería algo especial. É unha banda que levou moi dentro porque a maioría deles son amigos, casi irmãos. Musicalmente sempre tivemos moito en común. Entón, pois, para min é casi como unha familia. A diferencia que teñen cas demais bandas que agora poden estar un pouco na picota é que indiscutiblemente o idioma, non? Eles cantan en galego, todo está composto en galego e para min eso é importantísimo. A mí o escenario que no que máis me gustaría ver os amigos dos músicos, sinto a resposta, pero o Torgal e sempre será o Torgal. Os amigos dos músicos preséntanse como unha banda de novo folk que, sen esquecer as cantigas e músicas galegas máis tradicionais, viaxan con curros Enríquez e Bob Dylan nas costas, sempre chiscándolle un ollo a Ourense e Galicia. O seu moi esperado disco de debut, editado polo selo madrileño Gran Derby, fará que o noso redor todo medre. Eu quero relación con Gran Derby, que é unha discográfica de Madrid, pois ven un pouco por que somos un pouco amigos deles a través do Torgal, a xente do Torgal, de David, de Isaac, viñeron a tocar moitos dos grupos de Gran Derby, como Alondra, Alondra Bentley, como Nine Stories, Nacho, que é un dos que dirixen un pouco a discográfica, e a raíz de ter amizade con eles, de que nos visen en algún concerto, pois bueno, surxiu a posibilidade, nos queríamos gravar un disco, queríamos publicalo, eles pois tiñan ganas de publicar un disco dunha banda que lles gustase, así que, bueno, uníronse as pezas do puzzle, todo vai funcionando moi ben pola agora. Estamos traballando moito nestes últimos meses para sacalo o disco, a verdade é que vai todo moi ben e agardamos ter un bo resultado. O idioma que utilizamos
que o galego é un idioma moi melodioso, é un idioma que se pode utilizar ben para cantar e que axuda de feito moito a que o conxunto da melodía da canción teña moito máis significado. Funciona moi ben coa música que nos facemos e non penso que que teña ningún tipo de dificultade a xente de poder enganchar cos nosas cantigas. Miña irmá fermosa, treides comigo a igrexa de Vigo, onde o mar saído. Bueno, o nome do grupo, que os amigos dos músicos, fai claramente referencia ao tema da amizade e todo eso. A nos gustanos moito tamén, digamos, involucrar a amigos diversos, a xente moi diversa, somos moitos, fomos máis, cambiamos moitas veces, pero bueno, sempre houve ese nexo común dentro do grupo que era que todos somos amigos. Por outra parte tamén fala un pouco de, bueno, toda esa xente que toca durante moito tempo, que unha vez dicía o Martiño dos Homens que a música non pode ser simplemente un hobby non che dá tantas dores de cabeza e non che ocupa tanto tempo. Entón ten que ser algo máis, non é unha profesión, pero tampouco é un hobby, non sei se é algo así como un modo de vida. Sí, un modo de vida e droga. Algo parecido. Entón, bueno, toda esa xente que toca durante moito tempo, pero que non acaba de darlle continuidade a moitos proxectos que ten, este grupo tamén é un pouco algo así, un intento de unir as forzas de distinta xente que tocaba e que éramos amigos, ademais. Despois tamén nos gusta, digamos, reivindicar a determinada xente que nos consideramos importantes, como pode ser o caso de Xurxo Souto, do que facemos unha canción, o Alalá o Sol, que consideramos que é unha figura fundamental para entender a cultura galega dos últimos 25 anos. Tamén facemos a canción Aí ven o Maio de Luis Emilio Batallán, sobre un poema de Curros Enríquez. Tratamos un pouco tamén de, non sei, recuperar esa parte da música galega, como dos 70 ou principios dos 70, de toda esa década, que facían un pouco canción tradicional, o que é unha cantiguiña folk, digamos, pero tratando de darlle unha volta, apretalas un pouco e de chegar a outros referentes distintos. Temos influencias ou tratamos de beber de moitas fontes, de todas as que nos gustan e de todas as que coñecemos, pero ao final o máis importante, como digamos o diamante que reúne a todo é a lingua, que é o galego, que é a na que nos expresamos. Estamos irremediablemente atados a esa lingua que é material, é corporal, é plástica, é o que nos permite expresarnos, bueno, un pouco estar un pouco cómodos con ela, non? Trátase de eso máis que de outra cousa. Amigos dos músicos tampouco nos consideramos unha superbanda ou supergrupo. Penso que sí, que temos un pasado que formamos parte de moitas bandas con diferentes estilos, pero eso tampouco nos convirte nunha superbanda. O único que sí que podo dicir é que somos xente que intentamos facer as cousas o mellor que sabemos e intentamos traballar moito para obter bons resultados. Penso que cando un grupo se ten que ou quere preparar unha versión, faino pois porque é algo que o sinte como cercano e que na base do grupo hai unha unanimidade a hora de escoller esa
esa versión. Se tiveramos que facer a banda sonora para un filme, sen dúbida sería para a vida de Brian, o que me parece máis ilusionante para todos nós, seguro. David eu creo que é un dos mellores escritores de cancións, cancionistas que hai hoxe seguramente no país. O que destaco del é que é moi prolífico, en moi pouco tempo compuxo e gravou moitísimas cancións, ten unha voz moi personal, unha cousa que xa é difícil de decir, e que eu creo que un valor a favor. É a súa escritura moi poética, moi metafórica e con moita imaxe. Eu lembro que David empezou co seu proxecto en solitario moi tarde respecto ao tempo que leva tocando realmente, antes tocaba con máis de músico de sesión. O que recordo, o que sempre penso acerca dele, é que en moi pouco tempo conseguiu crear unha carreira que outros tardamos moito máis tempo en elaborar. Ten un proceso de evolución moi rápido, moi concentrado no tempo. Non é sinxelo diferenciar o vello do novo cando o vello é actual e o novo é antigo. Intenten facer coincidir madurez e xuventude, experiencia e frescura, e o punto no que ambos polos atopan é a música de David Quinzán, un dos grandes talentos do panorama musical galego que fai anos chegou para quedarse. El maestro de teatro está inspirado en personaxes da realidade. É unha especie de homenaxe a esas persoas que están na derradeira etapa da súa vida. A inspiración ven da observación realmente da xente maior que eu vexo na rúa e como se desenvolven, todas as historias que viviron, etc. Eu non creo que unha letra deixe de mellorar nin de empeorar unha canción, porque a frase máis sinxela pode ser a formar parte da mellor canción. Unha frase ou uns versos super complexos poden non constituir unha boa canción. Entón creo que é unha ecuación que non teño moi claro todavía cal é o punto de equilibrio que ten que ter. Sé que cando aparece. Y buscaba seguridad como un blanco. Eu o que intento facer é capturar ese momento que, non sei, pode ser medio máxico, no que un pouco das rienda suelta a memoria, aos teus sentimentos, as túas percepcións, e aparece algo no papel, pero non intencionadamente primeiro unha letra ou unha melodía, é máis intentar que salga todo xunto e facer algo interesante con iso. E hai o estereotipo do cantautor español que igual ven un pouco dunha herencia dos 70, os 80 e tal, está un pouco, por así decirlo, en algúns sectores desprestixiado, pero en realidad non creo que haya ninguna diferencia co singer-songwriter anglosaxón. É o mismo, é un tipo que moitas veces non atopou a ninguén que cantara os seus temas, que o que lle gustaría, e ten que facelo el, como eu penso que é o meu caso. Eu traballo como compositor para publicidade, o certo que é bastante esporádico. A maior parte deses curros son para vídeos corporativos, de empresas, digamos, música de fondo, que tampouco a verdade é que dunha gran relevancia. Como baixista para outros artistas, a verdade é que,
Todas as bandas nas que toquei foron unha escola para min, foron como ir á universidade da música e aprendín moito de toda a xente ca que toquei, tanto con Soel como Estereotipos, como Alex Ferreira. Son os meus amigos e os meus mentores, de alguma maneira tamén. Co meu proxecto en solitario poño en práctica bastantes dos coñecementos que adquirín nesa etapa. Intento quedarme con todo eso que aprendín e usalo, non? Para as miñas actuacións e demais. Tú me seduces casi sin querer cuando apagan las luces y ya te puedo ver. Hola, Ángeles. Claudio Cocho Casero, Moitas gracias. Vale. Que tal vai o día? Ben? Ben. Está un tempiño que dá gusto, non? A verdade é que sí, Por a calle cante queredes os artistas. Peña, moitas gracias. Que sea lo que soy. A época que me gustaría haber vivido quizá foron os anos 50, cando empezou o rock and roll e bueno, amplificarse a música, os instrumentos, sentir esa pulsión dos primeiros tempos dun baixo, unha batería, todo iso, ver os principios sería o que máis me gustaría, sí. A día de hoxe as miñas influencias son 50-50, non? Hai unha parte moi importante de influencias anglosaxonas, pero tamén, sobre todo dun tempo a esta parte, quizáis por influencia de haber tocado con Xoel López, que foi moi investigador nesas correntes, pois estuve vendo bastante da música sudamericana tamén. Os discos, no meu caso, son unha cousa aparte do directo, polo menos ata agora. Son moito máis reposados, máis arreglados. Bueno, o directo, sin embargo, é moito máis enérxico. Nese sentido, a banda é moi importante para min, porque podo, digamos, partir, non? Esas dúas vertentes, non? O disco, digamos, máis dunha maneira máis artesanal, e, sin embargo, en directo, pois concentrarme na canción pura e dura e na enerxía de tocala cos meus amigos. Corta con el filo de un diamante, nudos amarrados a tu piel. Deja que me quede un instante, quiero aliviar tu carga hoy. Los sabios escribas del Corán, ay, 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 saben que hice mi obra solo para ti, por ti, la hice solo para ti. No, yo miro para el suelo, miro para allá, a veces miro para ti, pero a cada 2 por 3 miro para ti. Luego voy a pasar palabra o déxame un minuto para pensarlo, porque non sei anécdotas.